temos agora connosco a Alba Fuentes, que é a coordinadora de ISLAB, pero que botou moitos anos traballando como directora no IES Sanxenxo. E nos vai presentar un proxecto, o seu proxecto, isto respeite as cousas matarme, non? Tanto papel, que eles, a través de distintas actividades durante os períodos de lecer, chamados empleos alternativos, pues buscaban incluir, eso que polo que todos estamos dicindo, incluir o alumnado con máis dificultades en habilidades sociales e, por suposto, disminuir a conflictividade. Presentados en 2017, os proxectos de formación permanente do profesorado de empleos alternativos eran por partida do provincial e mención especial autonómica. E sen máis, pois, Alba, cando que. Moitas gracias. Bueno, eu tiña que vir acompañada porque rematei a miña... Non sei se se escoita... Vale, que o tiñamos apagado. Escoitadesme ben, sí. Bueno, acabei a miña xestión de directora en xuño de 2021. Estive 8 anos de directora no IES Sanxenxo. Deixeino porque cambiei de centro, estou no IES Valle Inclán de Pontevedra e agora son coordinadora de ISGAL, polo tanto vivo moito máis relaxada porque ser director ou directora dá moito chollo. Eu agradezo un montón esta invitación, pero estou super abrumada, porque claro, co programa que tiveches pola mañá e agora Alba Fuentes, pois claro, con Carracedo, Núñez Singala, pois non sei, estou un pouco abrumada. Tiña que estar aquí conmigo o actual director, que foi conmigo compañeiro de equipo directivo, unha persoa sola nunha dirección non fai nada, hai que traballar en equipo, está claro, pero, bueno, cousas da COVID non me pode acompañar e deixoume aquí sola nesta charla. E tamén, bueno, sería interesante que estivera a miña orientadora ou ex-orientadora, que tampouco, por motivos familiares, non pudo asistir. De todos os xeitos, o IES Sanxenxo continúa con este proxecto, que é o importante, non? Eu vou falar dos anos de xestión e o que di pois a nosa entradilla, as estrategias e os recursos para coordinar a inclusión na organización dun centro educativo da ESO nun centro público. Non coñezo centros concertados nin centros privados o seu funcionamento. Seguramente todos e todas os que estáis aquí sabedes o que vou contar moito mellor que a min, pero espero que a miña experiencia real, e así non lo fixeron saber polo menos as familias e o entorno do Concello de Sanxenxo, que lles motivaba o funcionamento do noso centro. Para contextualizar un pouco, que o IES Sanxenxo é un centro de secundaria obligatoria de liña 3, pero solamente ata cuarto da ESO. Era un centro cómodo nese sentido para traballar, de primeira a cuarta da ESO. Actualmente hai 13 grupos, porque se fixeron desdobles polo tema da COVID, e traballábamos con 12 agrupamentos, de primeiro a cuarto, e unha cousa moi interesante que tiñamos, que tamén desapareceu coa COVID, eran as aulas materia. Eso dábanos tamén moita versatilidade a hora de facer o tema de inclusión, non? A parte de outras medidas de desdobres que despois comentarei. As palabras clave desta charla son estrategias, recursos e inclusión, vale? Son as tres palabras clave que saquei eu para poder traballar algo productivo nesta charla, que vos quedarades con conceptos. Seguramente estas tres palabras clave que agora vou desgranar sería interesante facelas como conclusión, pero como os tempos igual se nos pillan, prefiro empezar por aí e despois explicar como era o funcionamento real. Moi ben, entonces, aquí. Empezamos con estrategias, non? Bueno, estrategias, o importante para levar a cabo un proxecto de inclusión nun centro, pois a coordinación do equipo directivo cos outros órganos é fundamental. Falo sempre de equipos porque unha persoa sola non pode traballar nun aillado, non? Tens que contar con todos os órganos do centro. Hai que buscar tempos e espazos. Esos son recursos. Claro, tempos de reunión e espazos
porque non valen as reunións de, bueno, xa nos comunicamos por internet, non, hai que buscar espazos para poñer en común as ideas, para poñer en común pues, as necesidades e a búsqueda de solucións. Importante, claro, que un equipo directivo leva o liderazgo, ainda que sone aí moi redundante, e evidentemente un equipo directivo é un líder, é o que ten que tirar do carro. Creo que se queremos facer algo como profes de a pé, non? Como eu agora, se o equipo directivo non colabora na maioría dos proxectos, o equipo directivo é quen ten o poder de solicitar proxectos, plantexar premios, organizar aulas, organizar tempos. O liderazgo é importante. O equipo directivo ten que animar ao claustro, ao profesorado e decir que está apoiando. O liderazgo non facer as cousas solamente, que tamén, sino que ten que apoiar, porque entonces as cousas quedan en nada. Non se pode falar de imos traballar nesta situación e que o equipo directivo se desmarque, porque entonces non é un traballo de centro. E hai que tomar decisións importantes e estar apoiando. E despois, documentar todas esas actividades, vale, en memorias e en documentos de centro. Eu empecé no ano 2013 de directora, rematei no 2021 e non tiñamos nin proxecto educativo. Si estaba aí, vale, soslayado, nunha dinámica de traballo, pero non estaba pautado, non estaba coordinado, non estaba por escrito. Entonces, cando chega profesorado novo, que referente ten? Como se traballa neste centro? Pois hai que ter unhas directrices de traballo. Esos son os proxectos educativos. Non teñen por que ser documentos moi extensos, pero sí clarificadores. Segunda palabra clave, recursos. Bueno, evidentemente, para levar a cabo un plan de inclusión, a boa vontade é fundamental, pero se necesitan recursos económicos. Polo tanto, desde os equipos directivos, e no noso caso así o facíamos, buscábamos recursos que a Consellería nos podía ofertar. Eses recursos económicos viñan en cartos a través dos plans proxecta, que fixemos plans proxecta, a través dos contratos programa, este apartado tan importante do programa ARCO, non? que agora está funcionando e que é necesario, programas de innovación, que Patricia comentaba o premio que gañamos. Recursos persoais, necesítanse profesionais que atendan a diversidade, porque hai necesidades que teñen que atender os profesionais. Por eso é tan importante as AL, os PTs, o que decía programas ARCO, auxiliares de conversa, que tamén tivemos, e, por suposto, recursos materiais. Efectivamente, co plame, co curso de lectura, podense abarcar todos eses recursos, eses recursos de fondos para os centros educativos. Entonces, esa labor desde os equipos directivos para coordinar pasan por entrar en todos estes proxectos e hai que documentalos, por iso vou atrasno e facer esas memorias que é tan tedioso e que é moita burocracia, moito papeleo, pero se un director ou directora non leva a cabo ese traballo e non se fai, non se reciben recursos económicos, porque está claro que só cos gastos de funcionamento dun centro pois non dan para máis que pagar a luz, a calefacción e folios. Fin, non dan. Entonces é de onde se nutren eses recursos económicos. E por último, bueno, a palabra clave que eu seleccionei da charla é que é inclusión, non? Que é inclusión? De que falamos cando queremos decir inclusión? E creo que todo o alumnado necesita inclusión. É atención á diversidade, porque todos e todas son diferentes. E eu creo que a educación ten que ir cara aí, non? Que cada alumno é especial coas súas necesidades ou non necesidades. E paso a relatar un pouco que hai alumnado con necesidades educativas especiais. Nós tivemos desde hai 3 anos, agora están en cuarto da ESO, nun mesmo nivel, é dicir, en primeiro da ESO de hai 3 anos, entraron 9 alumnos con síndrome Asperger. Bueno, e outras síndromes tamén asociados a cromosomas que eu non entendo, que non son orientadora. Alumnado con necesidades emocionais. A adolescencia é unha necesidade emocional en si mesma.
todos e todas sabedes que polos pasillos en época de exames están os alumnos e as alumnas desmayados, crisis de ansiedade, eso atención á diversidade tamén, hai que ter unha rede de relax, de acompañamento a estes alumnos e as alumnas. Hai alumnado procedente do estranxeiro. Ás veces hai que facer esas inmersións lingüísticas cos recursos que ten o centro, porque chegaron hai 2 anos 2 irmáns senegaleses francófonos e tuvimos que facer unha inmersión lingüística moi complexa, tirando de recursos do centro educativo. E tamén tivemos alumnado con diversidade sexual, fixemos unha inclusión dunha alumna trans que tamén levou a súa complexidade porque partíamos de cero coñecemento. Dos 9 alumnos que entraron aí 3 anos, agora está en cuarto, 9 dixen que eran Asperger, unha nena hipoacúsica, non tiñamos nin idea de como traballar con ela, pero si tiñamos establecida unha rede de un protocolo e de recursos para atender a esta alumna, pero non éramos especialistas en personas xordas. E tivemos unha alumna que está en cuarto da ESO actualmente con síndrome de Down, con unhas necesidades cognitivas moi por debaixo do que é a secundaria obrigatoria. Pero a necesidade desta alumna de inclusión con compañeiros e compañeiras que no futuro van ser peluqueira, compañeira de supermercado, ten que ter unha rede de coñecemento no pueblo, porque senón estamos aillándoa. E todo iso foi, de repente, nun mesmo curso, ademais de outras necesidades, TDAHs a varios outras necesidades emocionais, pero ese ano foi como moito máis intenso, por así decir. E tiñamos unha rede de traballo porque xa estivéramos traballando na atención á diversidade e, polo tanto, resultounos un pouco máis doado de atender, aínda que tiñamos que aprender. Toda a comunidade educativa ten que ser coñecedora de como funciona o centro educativo. Nós non podemos facer un proxecto desde orientación e que se quede PT, orientadora e xefa de estudos. Non é viable, porque entonces os pais e as nais non saben de que recursos estamos ou con que recursos estamos axudando os seus fillos e as súas fillas ou de que recursos poden tirar nas necesidades. Efectivamente, o avalar móvil, as aulas virtuais, o Edisgal, redes sociais, como conectamos co alumnado? Pois tiñamos unha conta de Instagram do centro educativo xestionada desde o equipo de dinamización lingüística. Por que? Porque eles teñen que saber que se está facendo no centro. Mayoritariamente, o alumnado sabe o que pasa na súa clase, pero non sabe como funciona o centro. E é importante saber, porque hai necesidades nunha aula que poden ser aproveitadas de alumnos e alumnas de outras aulas. Si saben, con esta titora funciona isto, por que non vamos a estendelo a todo o centro? E isto é un pouco a presentación do que se fixo durante máis de 8 anos, pero vou falar dos meus 8 anos. Como levamos a cabo todo este traballo? Pois con a axuda dos recursos. Empezamos coas PFPPs, cos plans de formación permanente do profesorado. Eu entro en dirección no ano 2013, por carambola da vida, te tocou, e plantéxanos desde o CFR de Pontevedra entrar nestes grupos de plan de formación do profesorado dentro dos centros educativos. A min pareceume unha axuda a miña labor de directora, porque desde aí podíamos formar e axudar e nutrirnos dos recursos que tiñan os profesores. Podíamos facer que nos facíamos os nosos propios cursos, entre uns e outros íamos axudándonos, e ademais podíamos axudarnos coas problemáticas do noso centro, coas necesidades do noso centro. Isto é unha liña do tempo de que tipo de cursos ou itinerarios íbamos facendo cada ano. Pois xa vos digo, no primeiro ano empezamos Combas. Estos son anos, claro, despois pasamos a competencias clave, pero antes eran competencias básicas, ainda se chamaba Combas. Non sabíamos ni que era unha competencia. Metémonos aí, tiñamos, e empezamos
xa co meu equipo directivo a facer os recreos alternativos. Teñen un porqué estes recreos alternativos, non xurden porque eu sexa directora, sino porque houve un cambio de lei, tiñamos unhas materias e despois veredes como esas materias se transformaron en recreos alternativos. Tivemos que renovar a biblioteca e fixemos un protocolo de actividades e impacto no alumnado, é dicir, facíamos actividades, pero queríamos saber para que facíamos esas actividades. Un pouco excesivo este ano de PFBPs, para o meu primeiro ano de dirección, con 4 coordinadores, bueno, un pouco excesivo en canto á burocracia. O ano seguinte xa empezamos con aulas inclusivas e atender a diversidade, que era un pouco a continuidade dos recreos alternativos, levar eses recreos alternativos ás aulas. Fixemos algo de traballo cooperativo, pero como a xente que se notaba a traballo cooperativo, se non hai unha continuidade, quedou en 4 profes que levaban traballo cooperativo, pero non hubo continuidade como proxecto de centro. Isto é a realidade, a veces un quere facer cousas e non se continúan, e iso tamén hai que sabelo. E, máis aló das aulas, unha escola que educa, pois empezábamos a traballar un pouco a mediación, vale? O que é a educación emocional. Seguinte ano, proxectos, tarefas de contidos en competencias, era unha liña de continuidade. Aparecenos como novedade aí o proxecto TEI, o de traballo por proxectos, alfabetización, identificación, bueno, e prevención do acoso escolar, vai todo un pouco unido. O proxecto TEI, seguramente moitos de vos traballaredes nos centros, é a titoría entre iguais. Empezamos a facer a formación de alumnado de terceiro da ESO, que titorizaba alumnado de primeiro da ESO. Os pobriños que chegan en primeiro da ESO, máis asustadas as familias que eles, realmente, pero dábamoslle como unha rede de protección. Sabían que tiñan un alumno ou alumna, ou, en función das necesidades do alumno que entrase en primeiro da ESO, varios titores de terceiro da ESO. Igual non un só alumno de terceiro da ESO non podía titorizar polas necesidades a ese alumno de primeiro. Igual tiñan 2 titores. A principio do curso, pois, les enseñan onde está a cafetería, con quen poden falar, a onde se poden dirixir, que profesorado hai, como se funciona no centro, que actividades, e despois, bueno, hai unha serie de actividades, falarei un poquinho así por encima do proxecto TEI para aqueles e aquelas que non o coñezades. E sigue vixente. O que pasa é que a pandemia limitou moito eses encontros. Se facemos aulas pechadas e grupos burbulla, pois xa non podíamos reunir ao alumnado de primeiro co de terceiro. Despois da formación que tiveramos o ano anterior, xa implantamos, empezamos co TEI. Continuamos en proxectos e tarefas, xa abandonamos un pouco a aprendizaxe cooperativa, pero sí que seguíamos traballando por proxectos. Como traballábamos por proxectos? Temos unha semana cultural e sempre houbo un tema interdisciplinar que se traballaba. Era o fío conductor, era ese tema de semana cultural. E continuamos aí con traballo por proxectos, alfabetización digital 2. É dicir, empezábamos a traballar con aulas virtuais. Non había disgal, pero sí estábamos traballando con redes sociais, poñendo en valor todos os traballos e dando a coñecer o noso traballo, pois a través da aula virtual. Hubo unha reorganización da aula virtual e aprendizaxe, bueno, en Moodle, non? O que todos ahora utilizamos na pandemia como que era vital de importancia, pois nos empezamos a traballarlo aí. Como xa estábamos con recreos alternativos, propuxéronnos presentarnos os premios das PFPPs e ese ano chegou o doble premio. Xa estaba instaurado os recreos alternativos no noso centro. Despois falamos dos recreos alternativos. E nada, consolidación do TEI, bueno, metodoloxía importante desde o equipo directivo do que falábamos antes de estrategias. O proxecto educativo de centro, tiñamos, con todas esas ideas que estábamos traballando, había que plasmalas, había que facer un documento. Entonces, o que fixemos foi que toda a CCP fose un grupo de traballo para as PFPPs. Entonces, as reunións de CCP abordaban esta elaboración deste proxecto. O equipo directivo levaba propostas, traballábanse na CCP, facíanse comisións e daí saiu o
o noso proxecto educativo de centro e toda a documentación que conleva ese documento. Chega, vou non decir ben, no ano 2018-19 o proxecto de ISGAL para primeiro da ESO. Estábamos con alfabetización digital, que estábamos con moitas cousas, aí está a miña hiperactividade. Todos son moitas cousas que parece que non teñen cabida, pero están todas interrelacionadas. O proxecto de ISGAL foi moi complicado, levábamos como 3 anos, ou 2, ou 3, igual, intentando que se implantara no noso centro e era un Cristo bendito. Quero dicir, foi moi complicado, porque nós como equipo directivo veíamos que había unhas oportunidades dentro do ISGAL que nos ian favorecer nesta labor de inclusión. Xa o tiñamos como previsto, non sabíamos moi ben como, pero bueno, papel sí, libros no, fondo de libros se elimina unha vez que entra o proxecto TEI, o proxecto de ISGAL, e era unha discusión tediosa, non había editoriais, o propio profesorado temos que configurarnos o noso material, sabedes do que falo, non? É complicado instauralo. Apostamos por él, porque queríamos que o alumnado, sobre todo dunha vila, Portonovo, que, aínda que se chama Sanxenxo, o centro está en Portonovo, pois non había recursos económicos en todas as familias, que cada un deles tivera pois, a oportunidade de ter o material. Eso sí que nos interesaba. E aí empezou a formación coas familias. Non podíamos dar uns ordenadores e as familias non sabían como funcionaba, e ademais, se educábamos a inclusión e as familias non sabían de que iba este tema, pois entonces estábamos como desmembrados. Desde o Concello, o que fixeron foi grupos de formación e xornadas de formación para familias. Partía un pouco tamén das propias familias. A AMPA era un soporte importante tamén para a dirección do centro educativo, porque eles facíanos propostas e nos levábamos a cabo. O CEFORE tamén participou nesta formación de familias, ou seja, que os recursos económicos viñan de aí. O Concello, e aí se empezaron as xornadas. O seguinte ano, proxecto de ISGAL xa instaurado para segundo da ESO. E seguíamos coas estrategias TEI e xa estábamos con educación emocional. Non só para profesorado, sino que desde as PFBPs se facía educación emocional nas titorías. O alumnado tamén levaba esa parte de formación. Formábanse a alumnos e alumnas de terceiro da ESO para ser titores TEI, pero tamén se formaban os resto de grupos de primeiro, segundo e cuarto en educación emocional. Seguimos, claro, estábamos en ISGAL, viña profesorado novo, ostras, os que levábamos facendo cursos de ISGAL e de Moodle desde había 3 anos, pois estábamos un pouco xa na corda, pero claro, viña profesorado novo, entonces tiñamos que darlle ese soporte ao profesorado novo, unha formación mínima para poder pois, que se engancharan ao noso proxecto, non? E seguíamos con educación emocional para profes, que tamén era unha forma de compartir como pois, o noso traballo e as nosas experiencias, unha ponente e demais. Isto foi o soporte oficial, non? Por así decir, como aprendemos para poder leválo ás aulas, de onde sacamos esa formación. Eu son profe de tecnoloxía, de TIC, educación emocional, pois, desde que eu estudiei a carreira, pois quedábame un pouco lonxe. Se ti estudias pois, pedagogía ou psicoloxía, pois tes máis coñecementos, evidentemente. Entón, esa formación foi moi importante para nós e para unir tamén a comunidade educativa. Formábanse as familias, formábanse o alumnado e formábanse os profes novos que se querían ir enganchando a este proxecto. Bueno, pois o proxecto estrella, non? Pois está aí no centro, foi recreos alternativos. Os recreos alternativos funcionan moi ben e reducen a conflictividade nos centros nun 90%. Pero claro, quen se encarga de recreos alternativos? Non hai horas, porque senón nos quedamos sin horas para gardas, e despois tiñamos que facer gardas de transporte, e
as horas de reunión de departamento non son lectivas. Bueno, sabedes toda esta problemática. Por lo tanto, Recreos Alternativos empezou voluntariamente. Cada un de nos voluntariamente decidimos apostar por ese proxecto. As orixes dese proxecto, vale, surden na materia de atención educativa. A materia de atención educativa, despois pasou a ser valores ou religión, a atención educativa xa tiña unha diversidade funcional nos grupos do centro. Desde 2009 a 2013 se lle ofertaba ao alumnado de primeiro e segundo, e terceiro e cuarto, iba hasta cuarto, porque circo na escola era en cuarto, estas materias. As materias eran eso, quen se anotaba a debate, quen iba a circo, quen a percusión, a teatro, e entonces, bueno, de aí xurdían proxectos. Eses proxectos e ese traballo e esas actividades se visualizaban despois na Semana Cultural. Por iso tamén un apartado que teño aí é a Semana Cultural. 2012 cambia a lei, pasamos a bidireccional, valores ou religión, e non tiñamos ese espazo onde os rapaces facían circo, actividades deportivas, e ata ese momento solamente estaba funcionando como período de lecer nos recreos a biblioteca. A biblioteca era o espazo que os rapaces con poucas habilidades sociales, vou decir, non? Que o caso que vivín eu no meu centro, o recreo facíaselles un mundo, era terrorífico para eles, porque que fan os rapaces que non teñen habilidades sociales para poder relacionarse cos seus iguais? Buscan a profes. Profe, me explicas tal? Van buscando eses... E digo, ostras, decíamosnos, se no recreo estou con un rapaz, por que non aproveitar o meu recreo que veñan outros rapaces que non teñen por que ser do seu grupo? Imos abrir varias aulas, vale, do que sepamos facer cada un de nós, vamos a abrir esas aulas a que podan vir das diferentes cursos e poden coñecerse. Igual facían boa pandilla un alumno de primeiro da ESO cun rapaz de cuarto da ESO, porque emocionalmente eran compatibles e ademais tiñan os mesmos intereses. E surdiu un pouco por eso, porque os partes e os conflictos de xefatura de estudos mayoritariamente onde estaban? Nos recreos. Os recreos era o punto de conflictividade máximo. E para ben, podo vos decir que reduciuse, vou decir, un 90%. Desde que entraron os recreos alternativos no IES Sanxenxo, e isto dígolo porque o viví, non houve conflicto, houve conflictos, hai conflictos sempre, pero reducíronse un 90% e non estaba a xefa de estudios asfixiada nos recreos con 50.000 persoas que se están peleando, non había esos encontronazos polo menos físicos. Despois, claro, as redes sociais fora do centro educativo conlevaban conflictos que igual no recreo era cando querían resolver, e iso xeneraba conflictos, pero iso xa era outro tema. Cando se metía un alumno ou alumna nos recreos. Entonces, propuxemos esta actividade de recreos alternativos. Leo textualmente, vos podes ler aí tamén, acadar a integración, este era o obxectivo que tiñamos, acadar a integración e interrelación do alumnado con dificultades en habilidades sociais, implicándoos nas distintas actividades organizadas desde o centro, diminuindo a conflictividade en horario de lecer. E iso se cumpliu, e era o que nos... Pero facíamolo gratis, non? Por así decir, era voluntario. Que estaba aberto? Pois, espazos físicos. Tiñamos que ter aberto a aula de informática, porque había alumnado que facía robótica. O profe de robótica, pois, Scratch, non? Que xa coñecedes todos, e que, bueno, pero eles sentíanse ben así, os pais ao principio decían, máis ordenador? Bueno, sí, pero é un centro, é un espazo social para eles, porque no momento que están falando de Scratch, están coñecendo a outros alumnos e alumnas que teñen os seus intereses e as súas necesidades. A biblioteca, por suposto, estaba aberta e seguía en máximo uso, que facía unha labor fantástica e que abría todos os recreos. Non todos os recreos alternativos tiñan cabida todos os días da semana. Robótica igual era os martes, vale? E clases de guitarra os mércores. Polo tanto, podían decidir a donde ir cada día. Todos os recreos da semana estaban cubertos. E os que querían xogar a tenis de mesa, a tenis de mesa. Era un pouco
ao principio un pouco duro, pero facíamos cartéis temáticos cada ano, seguindo tamén un fío conductor do tema interdisciplinar da Semana Cultural, e expoñémolo ao principio do curso. Non se ve moi ben porque este era dos primeiros cartéis que facíamos, vale? Desde a materia de TIC, pois tamén traballábamos aí como facer cartéis para visualizar e demais. Despois foron mellorando moito máis, pero bueno, isto era un panorama. Se podes observar que non está ordenado, non hai un orden, porque é unha visión global, non está el lunes como algo obrigatorio. Eu podo ir un lunes á biblioteca, pero os xoves vou a clase de guitarra. E se un xoves non quero ir á clase de guitarra porque os xoves hai tenis de mesa, pois ao seguinte xoves vou a tenis de mesa. Podían probar, non había listas, non se fiscalizaba quen continuaba ou quen non. Os luns Artadac, pois era na clase de plástica. Bueno, claro, despois hai moitas materias que se prestan máis a facer. Houbo un obradoiro fantástico que foi baile latino e xa empezábamos a utilizar alumnado. O alumnado daba as clases de baile latino porque tiñamos unha comunidade de alumnado sudamericano que bailaban fenomenal, e xa non falou do reggaetón, era outro tipo, bueno, pois bachata, e entón, isto é real, estas fotos isto era o nivel de alumnado que había en baile latino, eso era... Os profes estaban invitados a ir tamén a bailar, pero os profes de baile latino era alumnado. Eso donos tamén moito xogo. Cando o que o alumnado fora o profe de recreo alternativo, liberou a profesorado de claustro de facer ese taller. Entonces, bueno, pois tamén a gratuidade de tempos, pois tamén cubríamos con estes pobres que o facían voluntariamente e con, de verdad, facían moito mellor que moitos dos profes. Eso, e están aí, vamos, foi fantástico. Estes rapaces marchan, titulan, hai que buscar outras alternativas. Entonces, douse a oportunidade ao alumnado que eles decidiran, alguén quere ser profe de recreos alternativos? E chegamos, bueno, tuvemos clases de guitarra, houve un proxecto tamén de facer un xornal quincenal, vale? E entón, pois reuníanse nos recreos para configurar, bueno, toda unha metodoloxía complexa. Cada semana encargabas un equipo de redacción de facer o xornal que ia sair 15 días vista. Foi fantástico, bueno, aí temos a Martín, saiu do armario, quiso sair, el, e visibilizar a súa condición sexual voluntariamente nun xornal do centro que se cobraba e os cartos recollidos se invertían en asociacións sin ánimos de lucro, vale? E se facía esa entrega e ese xornal foi incluso famoso no concello porque os papás, as mamás lle pedían ao alumnado, oye, cómpralo que sale mi hijo, ou sale... Este tipo de historias foi un tema tamén de concello, non? Chegou máis alá do propio centro educativo. Parkour. Parkour foi un recreo alternativo moi controvertido porque era peligroso, é dicir, podía haber lesións. Aí sí que se solicitou, os profes eran alumnos e alumnas, e aí se solicitou, claro, autorizacións ás familias. Autorizo o meu fillo a facer esta movida, porque, claro, o profe de educación física non me responsabilizo. Bueno, este tipo de dificultades, non, que conleva a facer estas actividades. Parkour. Tuvemos mogollón. Bueno, os que estaban con manualidades, digo eu, pero realmente era da clase de física e de matemáticas. Desde matemáticas tamén se fixeron un montón de proxectos, desde origami ata o fractal de Sierpinski. Estaban aprendendo, sin saber que estaban aprendendo, cosas do temario de clase. A biblioteca escolar, bueno, se actualizou, fixemos un pequeno, non sei se desde atrás podes ver abaixo, pois fixemos unha zona de biblioteca máis lúdica, con pubs, vale, como un escenario para que eles estuveran relaxados nese espazo, sempre respetando a xente que está traballando e estudiando. Porque aí se sentaban a ler textos máis de lecer, cómics, estaban nun entorno
un espazo máis distendido. É difícil recreos alternativos. Conseguimos, nos dos últimos anos que eu estiven de directora, computar esas horas por horas de garda de recreo. Incluso o ano pasado con pandemia se fixo algo de recreos alternativos porque en actividades deportivas incluso se deixou volver a xogar o fútbol nos recreos porque quen organizaba os equipos de fútbol? Os propios alumnos e alumnas facían esa pequena liga e era moi dinámico. Era importante que eles se sentiran partícipes. Dá chollo e é complicado, quero pensar en centros moito máis grandes. Este centro actualmente ten 310 alumnos e alumnas matriculados, pero estábamos rondando sempre esa cifra, sobre 300 alumnos. O claustro é de 30 profesores, 31 máis coa pandemia, o sea, 31 máis coa pandemia. 30 profes. O único bo de toda esta situación era que o 75% aprox éramos definitivos. Por lo tanto, esta continuidade ao longo dos anos era moito máis doada de levar, xa sabíamos o que íbamos. Nos facemos os horarios a final de curso do ano anterior, non pedimos en setembro. Entonces hai unha previsión para poder organizar estas actividades, para poder organizar as gardas e ir ubicando. Hai unha parte de xestión, vale? Importante, senón non se poden facer as cousas. Aí vou, a organización do centro, a parte que me toca un pouco como equipo directivo. Non ides ler nada, pero vou vos resumir, si, podes, está aí agora. Tiñamos aulas materia desde o 2007 e 2008. O alumnado movíase por todo o centro, o profe quedaba na aula, bueno, se sabe de eso que son as aulas materia, obviamente, e tiñamos un sistema de cesión de taquillas. Fenomenal, sin problema, funcionaron fenomenal, os desperfectos minimizáronse un montón porque nunca había alumnos e alumnas sós nas aulas. Entonces non había conflito. Nos quitáramos xa os conflitos dos recreos e despois os conflitos que había nas aulas cando non estaban os profes, que era outro punto, non? Importante, estaban minimizados porque o profe xa estaba na aula cando chegaban os alumnos e alumnas e ademais tiñamos que ir en tempo porque se chegaban tarde pois había unha no XADE chega con retraso e os papás non nos gusta, que eu son nai tamén de adolescente, que nos cheguen notitas, non? De mal comportamento ou de non cumplir as normas. Nada, os recreos alternativos, tiñamos e todo o que lo conleva en organización de horarios para o equipo directivo, xa estaban aí incluídos. O tema da Semana Cultural había que organizalo tamén ao curso anterior para poder preparar os temarios e os documentos e as actividades, sobre todo, de cara ao curso seguinte. A Semana Cultural era onde se visibilizaba e se daba a difusión de todas as actividades que se fixeran. Os recreos alternativos tamén facían ou tiñanse produtos que tamén se podían visibilizar na Semana Cultural. O equipo directivo, ou ben a xefa de estudos, ou a directora, incluso a secretaria, tiñamos reunións semanais co equipo de dinamización lingüística, porque o equipo de dinamización lingüística do San Xenxo era como o motor da maioría das actividades. Efectivamente, tamén estaba nesa reunión o coordinador de complementarias, porque era o encargado da xestión. Equipo de dinamización lingüística, dirección, coordinación de extraescolares. E, nos últimos anos, incluíuse tamén a coordinadora de biblioteca. Eses 4 pilares organizábamos o que eran as actividades do centro. Pero había unha reunión semanal, non era unha reunión cada mes, era unha reunión que poñíamos como hora de outras gardas, digo, para trampear a realidade do DOC. O sea, computaba como hora, non era unha reunión, o sea, que tiñamos que facer trampas de cara a administración, porque entonces nos petábamos de traballo e esa reunión se facía de verdade, e se facía para obter estas cousas. Falo, pois se hai equipos directivos aquí, que sepades que todo gratis non pode ser, porque é un traballo costoso e hai que darlle a rigurosidade. E pretendíamos que no futuro contabilizaran esa hora como unha hora lectiva, non?
chamábamos outras gardas, pero era unha reunión moi importante. E despois, equipo directivo se factura e dirección sin un horario concreto, sempre da man do equipo de orientación. Pois para facer seguimento do alumnado con necesidades, para facer seguimento de que se precisaba, das comunicacións coas familias, das ACS, toda esa relación equipo directivo, orientación, ten que ir da man. E se facían, e estaban nos horarios dos profes. Se realizaban todas estas actividades, conmemoracións, plan proxecta, contratos programa, todo isto formaba parte dos plans que comentaba ao principio, non? Para poder obter recursos e para poder ter unha memoria final onde certificar como se traballou no centro, neste caso no IES Sanxenxo. Colaborábamos co CIN, viñan a dar charlas, con Concello, como en todos os centros. Isto é a realidade. E todo o traballo que facíamos, as actividades, os plans, estaban no proxecto educativo que fixemos, recordades, na PFPP de toda a CCP, todos traballando na mesma liña, na plan xeral anual, evidentemente, porque iban xa cada ano especificando que actividades íamos a hacer, tiña que estar incluído nas programacións didácticas e todo o traballo de orientación no plan de tutorial e no plan de atención á diversidade, e tamén elaboramos e actualizamos o plan de convivencia. Porque con todo o tema de TEI, mediacións, pois había que ter un protocolo, non? Un exemplo, aí, non? Medidas de atención á diversidade para segundo de ESO, bueno, pois tuvemos que pedir unha L pola casuística que vos falaba, unha nena hipoacúsica, unha nena síndrome de Down e con toda a diversidade dun segundo de ESO, que xa é moi diverso en sí. Tuvemos que pedir unha profe a L, pero, claro, fixéronos facer hai un testimonio, un informe que parecía el Watergate, non sei, era moi complexo para que te den unha L en secundaria, pero es que eso tiña que ser, non había outra forma de axudar a estas alumnas. Desdobrábamos as materias na medida posible, sempre houve desdobres. En primeiro e en segundo desdobrábanse sempre as matemáticas, desdóbranse. Por lo tanto, grupos de 24 quedaban a 12 en matemáticas, sempre en matemáticas, e nas linguas, como non había profesora suficiente, un ano se desdobraba, en primeiro da ESO se desdobraba lingua galega, e en segundo da ESO se desdobraba a materia de lingua castelá. Lingua galega e lingua castelá tiñan que compartir ese desdobre. Matemáticas aí un pouco beneficiado, é o que din, non? Nos claustros, claro, os de matemáticas. Pero, bueno, os resultados estaban aí e así funcionaba ben e eran os recursos que tiñamos. Conseguimos auxiliar de conversa porque pedíramos, non temos nin cuale, nin... Bueno, todos esos proxectos de linguas estranxeiras non tiñamos personal formado, entonces non podíamos solicitalo, pero sí que nos presentamos a un Edu Exchange destos, de intercambios escolares, e concedernos un auxiliar de conversa. Unha chica americana de Kansas, secuenciación, non sei que hora é. Sí. Bueno. Entón, secuenciación importante desde, por si vos interesa organizar esta situación. No primeiro trimestre, equipos directivos, elaboración de horarios, asignación dos recursos alternativos, porque iso vai parello aos horarios, solicitude de todos os plans. Bueno, isto é, faime gracia, agora que non son equipo directivo, o meu novo equipo directivo dice, os inspectores mandaron unha folla de estruturación de cousas que ten que facer o equipo directivo. E digo, madre mía, buenas horas, porque nunca mandaban como te mandan. Non sei se hai algún inspector ou inspectora por aquí. Tamén me voy a meter un jardín que non é el mío, non, por Dios. Claro, dicen, te mandan, tens que entregar tal, pero non hai unha previsión, ostras, tens que entregar tal para dentro de 2 semanas, e cando duermo? Quero dicir, o primeiro ano de equipo directivo é mortal de necesidade, o segundo sabes un pouco, e o terceiro máis, pero claro,
a veces te chegan os cambios dun día para outro. Nos tiñamos a isto previstísimo. Entonces, bueno, solicitábamos todos os plans, tal, que despois o plan proxecta, non, os contratos programa cambian de data para solicitalos. Cada ano era nunha franja nun mes diferente. E despois xa empezábamos do 15 ao 30 de setembro, era a orientadora, era porque digo que contei, coa pandemia quedou aí un pouco faise, pero non se está facendo riguroso. Entraba nas aulas de primeiro e de segundo, perdón, de primeiro e de terceiro. En primeiro da ESO facía sensibilización. Todos os rapaces, me hacen bullying. Bueno, vamos a ver que es bullying. Vamos a saber e vamos a detectar quen está pasando mal, de verdade, como, que se siente, que non se siente. Estamos aquí para apoiar a sensibilización en primeiro. E facía a formación do alumnado de terceiro. E, ademais, o labor que facía o equipo directivo con orientación era asignar alumnos e alumnas titores de terceiro a alumnos e alumnas titorizadas de primeiro da ESO. Non eran unións casuais, eran moi traballadas, con tutores e titoras analizando as necesidades de cada alumno e alumna. Non sei se te destei algún de vos, seguramente sí. Hai que puntuar, non, as necesidades de primeiro da ESO, de 1 a 3, pois un non necesita moito apoio de titor, 3 necesita moito apoio de titor, e en terceiro da ESO o 3 é que é un bo titor e que ten moitas habilidades para poder titorizar. Uníamos un 3 con un 3, vale? Non significaba o mesmo un 3 en primeiro con 3 en segundo. E entonces nos decíamos que era o azar, para que non houbera suspicacias de ai, te metieron a este porque ta. E entón, bueno, pois despois de facer esa asignación de titores, facíase unha presentación, vale? Íbamos un pouco tarde xa, porque a veces empezaban a primeira semana de outubro, levaban 15 días os pobriños de primeiro, e o primeiro que pasa nun centro con transporte escolar e que necesitan un titor nese momento era que perdían o autobús o primeiro día. Ao sair do centro, desubícanse, hai 7 rutas, Cristo bendito, e aí sí que detectamos que tiña que estar, isto teríamos que facelo a final de curso do ano anterior, xa cando sabemos pois, o alumnado que ven dos centros adscritos, non? Pero empezamos facendo así. No segundo trimestre xa era a presentación da Semana Cultural. A final do segundo trimestre, a Semana Cultural estaba organizada sí ou sí, casi xa por decreto, a última semana antes de Semana Santa, o sea, antes das vacacións. Xa estaba durante a semana de avaliacións, vale? E durante ese trimestre facíamos intercambios culturais, intercambios de que do nivel que cuarto da ESO e a 2 semanas a Austria. Estivemos 10 anos facendo un intercambio cultural con Austria, con un pueblo cerca de Salzburgo que se chama Sikirchen, e o noso alumnado iba a Austria e eles despois en primavera viñan a Porto Novo. Funcionou fenomenal, fantástico. Vos diredes, tiñades clase en alemán? Non. O intercambio era en inglés e eles en castelán. E aí pois íbamos brujuleando, pero a relación entre o centro educativo co que conectamos foi tan fantástica e o acoplamento foi tan xenial que, bueno, que continuamos 10 anos ata a pandemia. Pois a pandemia foi o último ano que se fixo e incluso, bueno, pois saíron parellas de enamorados. Hai austriacos vivindo en Porto Novo, o sea que unha experiencia fantástica. E incluímos despois para terceiro da ESO un intercambio con Catania, con Sicilia, que tamén ese durou pouco, 2 anos, porque tamén veu a pandemia, xa cando arrasou a COVID Italia, xa tuvemos que parar aí. Pero gracias a eses intercambios conseguimos ter cartos para o Edu Exchange este que solicitáramos. No terceiro trimestre, en pequeniño ali aparece decisión sobre o tema da Semana Cultural. Na CCP de final de curso, bueno, na CCP levábanse os temas que propoñían, as propostas dos departamentos, e o claustro votaba. Xa vos digo que era un claustro moi estable, 75% éramos definitivos,
Tiñamos unha dinámica de traballo dun ano para outro. E os profes e as profes que chegaban novos acopláronse sempre fantásticamente. E facíamos a edición da revista Aquelar, que xa se facía a revista pero na revista Aquelar que se visualizaba, que se poñía, que se difundía pois todas as actividades de recursos alternativos, actividades feitas durante a Semana Cultural, intercambios, charlas, tiñamos un apartado TEI, un apartado para a biblioteca escolar, e aí o alumnado de cuarto da ESO, da materia de TIC, eran os maquetadores de todos eses artigos e de todo ese material. Esa revista síguese imprimindo, vale? Porque el papel, tal, aínda que acabamos en un centro moi digital, sí que hai revista Aquelar en papel. E se lle dá gratuitamente a todo o alumnado a final de curso. E é fabuloso porque se ven con sus fotos en color e recordan o que fixeron desde o principio. É un anuario americano, pero made in Portonovo. Bueno, como todas as revistas dos centros, que é fantástico ver o traballo que se fai durante o curso. E é importante visibilizalo. E a nós, equipos directivos, grupos de coordinación, coordinadores, sírvenos de memoria para presentar toda esa documentación final, non, que temos que facer para justificar todos estes proxectos que íamos pedindo. Bueno, me voy un pouco aí de la inclusión. Proxecto TEI, paso por encima porque xa vos contei. O proxecto de Titoría entre iguais, obxectivos mellorar a integración escolar, traballar por unha cultura de escola inclusiva e por a non violencia, desenvolvendo relacións entre iguais máis satisfactorias. Se lle daba, bueno, que significaba o TEI, que significaba acoso, que significaba pedir axuda, que características tiñan que ter os titores TEI e como podían axudar. Se lle daba como un protocolo de actuación. Se o alumno ou alumna de primeiro da ESO tiña un problema con outro alumno ou alumna, se lle remitía a que yo contara ao seu titor TEI de terceiro. O titor TEI de terceiro, como xa recibira información, tiña que facer mediación a través do titor TEI do acosador, imos chamar, vale? Bueno, da persoa con que tiña conflito, porque non eran acosos, son conflictos. Me miró mal, peta las jefaturas de estudio. Entonces, quiero decir, hombre, es un problema, pero, por favor, hai cousas de jefatura de estudios máis complexas, non? Entón, me miró mal, poden resolverlo eles a través do titor TEI de terceiro da ESO. Os titores TEI de terceiro da ESO poñense en comunicación con unha serie de estrategias de mediación e intentan resolver. Que non se resolve? Equipo directivo, equipo de orientación, e facíase sempre voluntariamente, se as dúas partes o así o estimaban, facer unha mediación. Vale? Nunca chegamos a concluir, porque isto dá moito chollo todo o que estou contando, formar alumnos en mediación. A formación costábanos mogollón, cando acabábamos de formarlos marchaban. E entonces esa continuidade era un pouco complexa. Igual se hai un bacharelato e hai unha continuidade, creo que pode facerse pois máis dinámico. Non o sei, non nos dou tempo. Foi unha das cousas que quedou aí. Pero cando os titores TEI non resolvían, equipo de orientación e dirección, ou ben directora, no meu caso, ou xefa de estudos, coa orientadora sentábamos as dúas partes, o que é unha mediación, que sabedes, xopísimas. Bueno, e tamén arrasábamos aí coa outro 5% de conflictos graves, e despois quedan un 5% de conflictos moi graves que van polas canles de sanción e expulsión. E iso tamén existía, non é sanxenxo, pero minimizouse un montón. Conflictos del estilo, me quitó el boli, entonces yo le pegué. Bueno, dille, ¿me puedes dar el boli? Non le pegues, si non sabe. Ese tipo de verbalizar o problema traballouse moito desde as titorías, e cando xa chegaban a mediación, moitos alumnos e alumnas que primeiro foran obxecto de mediación acabaron sendo mediadores, porque aprendían a dinámica de como traballábamos con eles, xa resolvían, e foi fantástico. Claro, chegaban a cuarto, fenomenal. Bueno, isto é un exemplo. As organizacións,
do TEI, bueno, hai unha actividade de presentación, a primeira oración, 3 actividades de titoría individual por trimestre que facía o titor de aula co seu grupo, unha actividade de cohesión onde se xuntaban os alumnos de primeiro e de terceiro nunha actividade conxunta, vale? Pues, foi escribir unha carta, hai un montón de actividades de titoría que ahora non podo recordar, que se facían conxuntamente. Había unha actividade de presentación onde se facía un cuestionario que te gusta, que non te gusta, como te ves, que esperas do centro. Había tamén, isto por cada trimestre, e unha actividade de avaliación por trimestre que tamén se facía o titor e titora en cada grupo, e ao final de curso, na terceira avaliación, unha actividade de festa rachada de todos os titorandos. Chegábamos a facer, non fixemos moitas, pero chegamos, as que fixemos, as actividades de despedida dos titores, entregas de cartas, eran íntimos amigos e demais, soíamos facer unha xincana, vale? Cultural, na que ían da man os titores de terceiro cos titorandos de primeiro. Un pouco pola dinámica, isto foi unha actividade de presentación, uns titores fantásticos, como se facían as reunións, non? Do principio, o alumno de melenas é de terceiro e o outro alumno é de primeiro. Formación que xa vos comentaba a orientadora, non tiñamos recursos. Despois tivemos algún recurso de algunha especialista en educación emocional que si viña polas titorías explicando todo isto. E o que vos comentaba xa, resolver conflictos, que na mediación que facíamos, resolver conflictos que o alumnado TEI non era capaz de resolver, necesitaban este apoio, e había mediación formal durante os recreos. Chega Disgal as nosas vidas, falo un pouco deste apartado no tema de inclusión, sobre todo para alumnado de necesidades educativas especiais, e tamén porque son coordinadora de Disgal agora. Chega Disgal ao centro de Sanxenxo, que en primeiro tivemos no 2018-2019 e Disgal en primeiro da ESO, no 19-20 entrou en segundo da ESO, o ano pasado solicitamos para terceiro e cuarto e agora xa está todo o centro conectado a Edisgal. Sabedes, Edisgal, cada alumno ten un convertible e poden leválo para casa, non hai ningún... Poden leválo para casa, non, teñen que leválo para casa, non se poden quedar nos centros, así, polo menos así o facíamos no IES Sanxenxo e no IES Valle Inclán de Pontevedra, todo alumnado, hai moitos conflitos con familias, non quero que leve o ordenador. Bueno, é un recurso educativo, ninguén lle vai mandar pagar cousas estratosféricas se hai unha rotura fortuita e nunca hai grandes dramas. Igual se o teu fillo ou filla perde un cargador, pois hai que comprar un cargador, quero dicir, tamén se perde unha libreta compramos un pouco máis caro, pero non hai grandes conflictos de perda de equipos nin de roturas dramáticas, vale? Todo alumnado ten ata cuarto da ESO e con eso tamén tes ao centro con conexións wifi superatendidas desde o servicio premium, que tamén é un beneficio para o resto do centro educativo. Claro. Bueno, implantase no 18-19, e agora estamos no 22, vale. Todo alumno ten acceso aos contidos virtuais e ten un portátil persoal e en préstamo durante os 4 anos da ESO, das sedes de primeiro ata cuarto, con conexión a Valar ao centro e tamén a posibilidade de offline. Bueno, que é o que me interesa a min desta historia en inclusión? Un Edisgal, o entorno EVA, funciona como un aula virtual. A nós, durante a pandemia, con toda esa locura que todos e todas vivimos, tiñamos a primeiro e segundo totalmente conectados, porque tiñan ordenador. Terceiro e cuarto foi un pouco máis caótico. Pero como nos xa fixéramos na PFBP o plan digital de alfabetización, plan digital que tamén está moi de moda, os profes tiñamos activas as aulas virtuais. Non foi nada dramático. Xa había un profesor coordinador que era o secretario, Carlos Santiso, que me tiña que acompañar hoxe e que non está, e el xa tiña a todo o profesorado
esa parte de infraestructura na pandemia a tiñamos super resolta, non foi dramático. Todo o mundo tiña cursos en en aula virtual, e tiñamos algún coñecemento de Moodle. Pero xa tiñamos a primeiro e segundo que tiñan os ordenadores. E a través de Edisgal, que nos permite facer Edisgal? Edisgal nos permite subir material adaptado sin complicarnos a vida e que só ve o alumno co seu material adaptado. Moitas veces me preguntan os cursos de Edisgal, claro, pero se subo un material me pone solo se puede ver si eres Pepito. Non, eso tamén se pode evitar, non todo o alumnado ten que ver todo o acceso que ten o profesor, se poden ir pechando os ollos. O alumnado con necesidades, por exemplo, a nena con síndrome de Down tiña o seu propio material, que tamén nos aportaba ao profesorado o departamento de orientación, os especialistas, non? Ese material se subía solo para esta alumna e ela só lo veía, pero cando o profesor na aula dice entramos en Edisgal, ela perfectamente sabía onde estaba o seu material colgado e ia traballando segundo as súas necesidades. Como digo, este caso que é un pouco máis extremo, os reforzos educativos, alumnado con materias pendientes, alumnado con determinado material adaptado, e iso tamén nos permitiu traballar na aula a inclusión desde o punto de vista de necesidades educativas e as diferentes velocidades. E que tú llevas abrindo ollos en función das necesidades, da velocidade de traballo de cada un do alumnado. E dices, ostra, que ocurre? Non porque realmente copiar e pegar moito do material, o que tens que saber e organizar como profe son os agrupamentos. Que grupos tes ti e a quen lle queres dirixir esta historia? Unha vez que se ten un pouco dominado, é moitísimo máis doado do que parece. Entonces, creas grupos de traballo independentes, pero no mesmo grupo clase. E así funcionábamos, porque había necesidades. Semana cultural, participaba todo o mundo, non me quero estender nas semanas culturais, que todos tedes semanas culturais, cada ano tiñamos un tema, Portugal, percepción dos sentidos, traballábamos aí tamén a educación emocional, as neuronas espello, tiñamos unha galería de arte, tuvemos. Outro tema foi a importancia do xogo na aprendizaxe, vou pasando aí. Baltar Comunica, intentamos facer nos recreos alternativos unha radio escolar, pero moi complexo, porque un programa de radio é moi difícil de facer e de coordinar. Quedou aí un pouco na experiencia. Baltar e a súa contorna, dímonos conta que coñecían moito Austria, Portugal, e non coñecían o seu entorno. E isto, foi un tema interdisciplinar fantástico, pero para todas as materias. Educación medioambiental, recollida de plásticos, e estábamos na pandemia, cando estábamos en Mensana, incorporesano xa con educación emocional, xa podedes ver que os cartéis van un pouco mellorando con respecto ao primeiro cartel de recreos alternativos. Este é un cartel de recreos alternativos, programación, aula informática, seguíamos tendo música, conversation en inglés, o club de lectura, a liga de fútbol, o tenis de mesa, etc. Mira, disculpa, quedan 3 minutos. Bueno, vou ir parando por si me queredes preguntar algo, se vos parece. E nada, xa remata, creo, aquí. Nada, tamén todo este traballo interdepartamental de facer o tríptico, de facer a presentación, de facer unha organización e, conclusión de toda esta, implica toda a comunidade educativa, favorece a mellora da convivencia, o alumnado síntese parte moi activa do centro, é un clima de satisfacción xeral, domestícase o centro, é unha palabra controvertida. Quero decir, que isto xa nos pasou entre paréntesis, é de domótica, de domus, non? De decir,
é a nosa casa, o centro, somos partícipes del. E nada, pois moitas grazas. Que amables, moitísimas gracias por un sábado ás 4 da tarde e despois do programa que tivechedes esta mañá tan fantástico, de verdad que moitísimas grazas. Dudas? Alguna pregunta? Alguna reflexión que vos pareceu? O facedes no voso centro? Facedes cousas así tamén? A ver, vou empezar aí porque a ver se así estamos a quedar motores. Bueno, eu traballo neste centro e sí que é certo que se aproveita moito o traballo de xente que ven, pero é certo que somos moitas veces provisionales. Eu a primeira vez que estive era provisional. Tiñamos un grupo de teatro, tiñamos un grupo de lectura, eu vi que había nenas que lle gustaba tocar a pandeireta, que a mí tamén me gusta, e tocábamos aí a pandeireta, e todo isto se acababa vendo no festival. Pero claro, como marchei para outro centro, moitas desas cousas desapareceron. Agora volví en definitiva, e con todo isto da pandemia, é moi complicado, non? Pero eso que o que tedes vos é que estaba todo moi organizado. Empezou caótico, pero había que darle... Tamén é certo que ter un proxecto educativo, o sea, un proxecto de dirección con continuidade, e eu tiña un equipo directivo fantástico, nos que había bo clima e había un entendemento, e así tamén o transmitíamos ao claustro. É dicir, si tú vendes un produto, non? Por falar un pouco así, no que crees, e ti vas a estar colaborando, e ti vas a facer todo o posible por falar coas administracións para que me den horas e que non estás para engañar a ninguén, e iso se ve nun claustro. É certo que era un claustro de 30 profes e con continuidade. É importante que sexan estables os claustros e os equipos directivos. Pero claro, ser equipo directivo é un traballo moi difícil, moi duro, porque queima, é inevitable, porque estamos desamparados. Entonces, tens que contar con un equipo directivo estable que pense que éramos, o meu equipo directivo non temos nada que ver un con outro, o sea, se fai estudos e o secretario non ten nada que ver comigo, nin eu con eles. Eles son supermetódicos, organizados, eu son caos puro. Terei unhas partes que van a vir ben para a dinamización de proxectos e eles teñen as partes de decir, oye, vamos a centrarnos un pouco, que tamén tú... E é importante ter esa organización. O clima é fundamental, hai que intentar buscalo, ainda que a veces é complicado porque hai trabas, e a continuidade é fundamental, claro, ter un claustro estable e que crear un proxecto e implicalos. O tema da CCP, que era que nos certificaba como horas de traballo, era un curso de formación sin que, incluso os que non querían participar, estaban metidos no curso de formación sin querer, porque non lles exixíamos horas a maiores de traballo que xa estaban facendo. Se estamos facendo esta CCP, esta reunión, concho, pues vamos a certificalas. Creo que tamén hai que estar, non enchernos de máis horas, sino o que xa facemos, que nos lo justifiquen, ¿no? Que aproveitemos por aí. E aí é onde hai que xestionar. Creo que esa é a estrategia. Aproveitar as horas de centro, ainda que tamén se traballa fora, evidentemente. Outra cosa que me quedaba así por decir, falei das familias. As familias son moi importantes, a veces temos medo cando veñen as familias e nos cuentan a casuística do seu fillo, pero hai que escoitalas, porque ninguén máis que eles e que elas saben. Tamén hai que saber decides, xa te escoitei, hasta aquí, agora eu vou a traballar co teu fillo ou coa tua filla. Te vou a informar, pero non me digas o que teño que facer. Hai que escoitalos e despois parar. E a veces é complicado, porque se te meten máis e a parte emocional desvinculala tamén é complicado. Pero é moi importante a axuda das familias, hai que escoitalas. Se non sabes o que... Eu digo pola nena hipoacúsica, nunca traballará con unha nena e todo o que a familia me contase en a cos profesionais, pois benvido. E dábamos moitas pautas, oye, mira, isto funciona e isto non funciona. Pois se a nai di que funciona, vamos a ver, vamos a tirar por aí, non?
E hai profes que non lle digas, mira, mañana hai para música, tens que escribir con antelación no Edisgal o que vas a decir. No, yo lo digo, yo solo doy después. Te estamos dicindo que ten que leerlo antes de que ti o digas. Bueno, e con mascarilla despois, entendes? Esa rapaza, cuidado. E temos que facer o esforzo. E hai que poñerle por escrito, que tampouco é tan complicado. Cousiñas pequenas para que escoitar as familias, sin que pasen moi todo do terreno laboral, claro, e os profesionais. Non sei se ten máis temas de pregunta. Vai, sí, reflexións, por favor. Parabéns por todo este traballo no instituto, porque é realmente fascinante. A miña reflexión é, claro, estou aquí normativa na cabeza, na cultura normativa, pero claro, me quedo con cosas da tua intervención, vou a rescatar aquí unhas cousas, que é, empezaste os recursos alternativos por boa vontade do profesorado, porque todo xente se implicou voluntariamente a facer este proxecto. Acabaste facendo trampas para que a administración non o horario que lhe presentabas. E finalmente demostrades que isto funciona, con un 90% de reducción de conflitos nos sorteos. E entón eu te pregunto, en que país vivimos cando unha administración comprobando que isto funciona non nos trata de outra maneira? Totalmente. Entón, e claro, ahora non toca as familias, estamos nunha profesión para que todos entendemos, e en cada casilla de aí todos se entenden de propios. A mí cando me ven a funcionar na casa non se me puso de espírito como ten que arranxar a villa, pero cando o meu fillo está na escola, eu vou dicir ao profe como pode ter que ir, porque igual non se entera. Entón, esta dignificación da profesión docente que todos temos que ter, as familias poden decir, hai que escoitalas, pero a día de hoxe, todas as familias se creen capaces de dar aulas en todo normal. Sí. Entón, sendo empáticos, saber escoitar, tamén hai que saber decir onde parar. Entón, simplemente, parabéns por este traballo, é impresionante e ten que estar todo moi agradecido de xente como a vos leva a cabo estas iniciativas e demostre que funcionan. Estou totalmente, moitísimas gracias, bueno, porque sodes moi generosos e generosas. Tes toda razón, eu falaba, cando digo facía trampas, teño que decir a verdade, con coñecemento da inspección, quero decir, con coñecemento. Que a inspección, cando lles estas cousas, ao final que van a facer? Quer dizer, a inspección non se vai a negar a certas cousas. Non, claro. Nos vemos, nos sindicatos, os horarios do profesorado, anda que non trago con cousas a administración, pero trago con que lle convén, porque estamos sacando as castañas do lume. Totalmente de acordo. Non se vendo que as familias se ponen nada. Entón hai trabas, por outra cousa non pasa. No, totalmente de acordo contigo, vamos, absolutamente, por eso non sigo sendo directora. Claro, estuve nos meus anos e xa sei o que non quero ser con esta administración. Igual, noutro momento. É certo, as familias é así, e abruman moito, moitas veces, porque tú tamén tes a túa vida personal e te vienen a contar que lo haces mal en tu trabajo. Entonces, claro, eso non se... hai que pararles os pés. Sí que axudan, pero tamén hai que saber contar con eles. No sentido do que dixen ao principio, porque puxen aí, que teñen que estar informados. Eles teñen que saber o que nos vamos facer. Non que se le ven, sabes, non que aparezca de repente, ai, non sabía que hacíais isto. No, xa tes tú, como equipo directivo, como docente, tes que adiantarte a eles. Oye, nos vamos a facer isto neste centro. Mira, neste centro pasou por todas estas cousas de toda a xente que durante todos estes anos colaborou voluntariamente. Bueno, logo a inspección te dice, bueno, tú tes 7 horas para traballar. Bueno, esas horas muertas, non? Que digamos por aí. Bueno, aquí traballan moitísimos profas, mogollón de xente traballando, evidentemente, e xente do Concello e familias, que a AMPA tamén apoyaba un montón. Ai, se me foi a pinza, non sei que iba a decir. Ai, se me foi. Foiseme. Jolín. Pues se me foi. Todo isto que facedes, e ademais das clases. Sí. Pero isto forma parte de dar clase tamén. Xa. Os carteles forma parte de dar clase. Non sei que va a decir das familias, pero, bueno, que as familias teñen que estar... xa sei, e acabo. Os centros adscritos, nos tiñamos 3 centros adscritos, vale? Que por decreto tiñan que vir. Entonces te llega padre e madre e me dice, es que non me gusta el Edisgal. Cámbialo de centro, quero decir, é fantástico, pero podes elegir outro centro.
Quero dicir que tamén hai que darlle caña ás familias. E tamén tiñamos os centros adscritos houve anos que non quixeron vir e se iban al de Vilalonga, bueno, pues tamén fenomenal. Nos non estamos aí para gañar adeptos. Pero que sucedeu con o noso modelo inamovible de proxecto educativo? Inamovible digo porque decidíamos o centro educativo como queríamos traballar e traballábamos cómodos e traballábamos con apoio tamén de moitas familias. Cando viñan moitísimos alumnos e alumnas, moitísimos, de centros non adscritos a solicitar e ter que baremar e deixar rapaces e rapazas fora que nunca pasaran no Sanxenxo, e houve anos que tuvemos que deixar os pais da contorna elexían o noso centro para estudiar e elexían porque eles observaban estes resultados. Quero dicir, entonces as familias estaban educadas tamén, oye, tampouco te pases con os profes de mi centro. Eu, como directora, dice, Pepito hace tal, non te pases tampouco, porque tamén fai isto, isto e isto, e hai que paralos, é difícil. Pero moito, por que subiron a 310? Pasamos a barreira aos 300, non cabe no centro xa, non cabe ningún máis alumno, ni alumna. Por que elexían o noso centro? Porque lles gustaba, porque ao finalizar a eso, sentían que era parte da súa vida e os nenos sentíanse parte da súa familia, o profesorado e o clima que se xenerou estes anos. Pero non só dos 8 anos que levou eu, xa, 2 anos anteriores había unha dinámica de traballo. Eu estive en 15 anos no Sanxenxo, participei antes en proxectos e logo me tocou ser directora, pero había unha dinámica de traballo en inclusión e bueno, e hai que seguir aprendendo porque claro, non estamos... Eu son de tecnoloxía, o sea que hai que aprender moito. Moitísimas gracias por convidarme, por estar aquí, bueno, e nada...